Agora hai ali hai algún que ten non, si tes un escarabello aquí dourado e hai tamén, a ver, esa meniña dos chichos ten un sílgaro transparente na cabeza. Antes estábamos os animais, xa vinieron todos. Agora temos outra ferramenta, outro xeito, outro instrumento para chamar os contos. Vamos os marineiros, por suposto, cando a xente que ven do mar, antes as peixeiras, as mulleres que vendían o peixe, pois levaban unha caracola ou unha bobina, se fan tamén, e a facían soar para que a xente soubera que chegaba peixe, non? Entón facían, estaba a xente nas bocas, non todo serio, e de repente escoitábase